Isto non é a central térmica das Pontes. Pero a paisaxe que nos espera nos próximos días pode ser moi parecida se non conseguimos paralizar a demolición das torres de refrigeración. Isto era a antiga central térmica de Compostilla, no concello de Cubillos do Sil, no Bierzo. E con esta imaxe se resume perfectamente o proceso de desmantelamento industrial enerxético que está impoñendo a Unión Europea no noso país. Podemos atopar a explicación a subida da inflación nos últimos anos, o desmantelamento industrial e incluso os problemas de xestión da rede eléctrica, como puido ser o apagón do ano pasado. Este 30 de xullo de 2026 queren detonar as torres de refrigeración das Pontes. Pero esta historia ven de moito atrás. Nos anos 70 empezáronse a construir estas centrais térmicas no noso país, como puido ser a central térmica de Meirama, tamén a central térmica das Pontes. Pero, desde a entrada na Unión Europea, cos procesos de reconversión industrial, especialmente dende os anos 2000, 2006, 2005, que se empezou a prohibir e a penalizar o uso do carbón propio, do carbón nacional, do carbón da Península Ibérica, empezouse a entrar nunha especie de dinámica onde casualmente toda a legislación, todo o que estaba prohibido eran os recursos propios e, en cambio, todo o que se permitía era o carbón e os recursos foráneos, principalmente de Estados Unidos. Ahora ben, despois de tantos anos usando carbón estranxeiro, digamos, de importación, especialmente dos Estados Unidos, de afianzar esa dependencia enerxética, agora o conto cambiou. Xa non se xoga con carbón, agora xogamos con gas natural. E cal é a cuestión? Non necesitamos aos Estados Unidos para poder abastecernos enerxéticamente. Nas nosas minas aínda hai carbón, no noso chan aínda hai recursos para polo menos ter certa soberanía e ser capaces de dicir o noso futuro enerxético e industrial, e político tamén. Agora mesmo estamos usando principalmente gas natural que ven dos Estados Unidos de América para abastecer a nosa rede eléctrica, nas centrales de ciclo combinado. E este gas, por un lado, nos proíben extraelo na nosa terra, nos proíben investigar tan sequera os xacementos que pode haber, nos deixan investigar que hai, e ainda por riba, temos que comprar a Estados Unidos un gas que é moito máis caro que o noso, é un gas extraído mediante fracking, fractura hidráulica, un proceso moito máis costoso económicamente e moito máis costoso para o medio ambiente. En ningún momento estas decisións se toman por calquera motivo ambiental ou de soberanía ou de alianzas. Aquí simplemente hai unha sumisión aos Estados Unidos. É o único criterio polo cal se toman ese tipo de decisións. Xa sabemos moi ben que pasou con os gasodutos do Nord Stream 1 e 2. Sabemos moi ben que pasou con o sector occidental e Arxelia e as posicións que provocaron que bloqueasen o gasoduto que fornecía o gas natural arxelino á Península Ibérica. Que quere dicir todo isto? Que todas as decisións xeopolíticas a nivel legislativo están constantemente penalizando unha industria propia, unhas condicións enerxéticas baratas e suficientes para toda a poboación. E isto ten unhas consecuencias. O cese de actividade de produción de electricidade nas caldeiras de carbón en As Pontes e en Meirama afectou directamente aos postos de traballo en Alcoa, na Coruña e en San Cibrao. E isto saben moi ben os traballadores, porque dende o ano 2019 que o coste de electricidade xa asumiu precios inasumibles para a industria, provocou que xa Alcoa amenazase co peche das centrais. En momentos como este aparecen os oportunistas e políticos que se queren aproveitar de todo este proceso vendéndonos a moto, indo xunto aos traballadores das empresas que están buscando respostas alternativas a este desmantelamento, esta perda de postos de traballo, tanto nas centrais térmicas como nas industria electrointensiva. E o que non podemos consentir é que sigan xogando con nós. Os mesmos que nos provocan pobreza e miseria son os que logo nos andan vendendo solucións que non van cumplir.
e que agora están no goberno. Claro, aquí todos os políticos que foron arrimarse aos obreiros cando necesitaban axuda non lles dixeron a verdade, que era: se deixamos de producir enerxía eléctrica con carbón, non é posible unha industria electrointensiva rentable. É dicir, o peche das centrais térmicas de carbón están directamente relacionadas co peche da industria electrointensiva, especialmente da industria do aluminio. Como pasou na Coruña, como está pasando na Alcoa, San Cibrao e en Avilés. Agora ben, as consecuencias destes peches van máis alá. Non son afectan a postos de traballo directos, afectan as vilas nas que están estas centrais térmicas, afectan as vilas onde están estas grandes industrias electrointensivas, onde hai miles de traballadores, senón que tamén afectan a toda a cadea productiva. É dicir, un gran motivo, unha gran causa de que os alimentos, a cesta da compra este tan cara como está agora, e, entre outras cousas, polo aumento do coste de produción na cadea de valor destes alimentos ou directamente na produción dos fertilizantes deses alimentos. É dicir, aquí hai unha causa moi importante que se usa para legitimar todo este proceso, que é o cambio climático e a contaminación. E, dende logo, que son causas xustas e causas nobles as que hai que atender, pero estas decisións en ningún momento tiveron en conta o cambio climático nin o medio ambiente. Todo isto faise única e exclusivamente para continuar coa hexemonía e o sometemento dos Estados Unidos a todas as nacións europeas e do mundo. Están dispostos a que perdamos postos de traballo, a que perdamos industria, a que perdamos soberanía enerxética, a que pasemos frío no inverno, a que pasemos fame por o precio da cesta da compra. Están dispostos a que vayamos á guerra con tal de seguir perpetuando o dominio do imperio dos Estados Unidos, especialmente a través do precio da enerxía e da guerra. Somos nós quenes temos que decidir sobre o noso futuro, sobre a nosa industria, sobre as enerxías que queremos utilizar e as que non. Non pode ser Estados Unidos ou a Unión Europea quenes veñan a dicirnos que é o mellor para nós e moito menos poníase a demoler e a botar por terra o traballo de décadas e décadas dos nosos pais e abuelos que deron enerxía durante décadas nas nosas vidas e no noso país. Non podemos permitir que isto pase nas Pontes. Non só por un valor patrimonial, polo traballo que costou facelo, polas vidas que se perderon, incluso nenos que traballaron na construción desa central térmica. Era unha das centrais térmicas máis grandes do mundo a nivel de potencia, a nivel de altura das chimineas, pero que ademais toda esa infraestructura pódese reaproveitar de moitas maneiras, xa sexa usando reactores modulares de fisión, unha tecnoloxía que está aparecendo agora, pero que aparentemente é aplicable nestas circunstancias, especialmente cando hai unha infraestructura de refrigeración xa creada. Ou, por exemplo, existen moitas centrales de carbón que, baixo a mesma legislación europea que nos obliga a nós a demoler as nosas centrais de carbón, na Alemania, coa mesma legislación, abren novas centrais de carbón de nova xeración, con novos métodos. É dicir, non pode ser que mentres nós temos que pechar todo isto, alá arriba, no norte de Europa, estén xogando a outro xogo. Isto é intolerable. Non vamos consentir a demolición das torres de refrigeración. A central térmica das Pontes non se tira.